esta noite. Bueno, agora temos que saber os resultados do Vai de Baile. Vostedes síganos chamando, que seguimos facendo esa gran receita cara ao final do programa. E agora a Rafael vamos a preguntar tamén, porque agora vai de Rafael. Tamén, que seguro que tamén que receita ten algún segredo. Será de contar. Bueno, vamos a ver se ten algún segredo máis. Adiante, no, Leli, vamos a veña, por favor. Bueno, o seu voceiro do noso xurado, Enrique Penabad, e contanos como fixeron as nosas parellas, os froles de lavadores e máis os bailadores da telleira de Arteixo. Imos comenzar logo polas froles de lavadores. Decir que tanto Bea como Juanjo viñeron con ánimos renovados, con moitas ganas, o cal nesta noite parecenos que se desvolveu un pouquiño na súa contra, pois levounos a ter pequenos defectos de ritmo, sobre todo na xota. Na muiñeira xa o fixeron con máis ganas, con máis ánimo, ocuparon ben o espacio, intentaron superarse con respecto á primeira, a bo fe que o fixeron, o cual pois é digno de agradecer para nós, pero que teñan cuidado con eses pequenos defectos de ritmo. Moi ben, valoración logo para... Ahora tocalles os bailadores da telleira de Arteixo, que esta semana sae a quinta semana. Moi ben, adiante. Sí, os bailadores da telleira saíron ao escenario xa cos deberes feitos e brindaronos unha actuación que nos parece que foi para, sobre todo, para asegurar, cunhos enlaces ben elaborados e limpos. Na muiñeira seguiron tamén no mesmo estilo, pero parecenos que os puntos foron demasiado sinxelos. É unha parella que nos parece que a súa actuación apunta moi lonxe, e cando digo moi lonxe creo que nos entendemos todos bastante ben, pero queremos ver un poquinho máis de dificultade, sobre todo nos puntos. Elaboran moi ben os enlaces e fanos moi limpios, pero gustaríanos ver máis dificultade tanto por parte de Susana, que sabemos que si o saben fazer. Queren máis, os nosos suítes queren máis. Xogaron o empate, polo visto, ¿no? En metáfora futbolística, ¿no? Bueno, ahora a ver que nos conta Enrique do Vals, do agarrado. Ben, do Vals son completamente distintos os estilos tanto de froles como os de bailadores, pero o que se lles diríamos é que sigan bailando, que seguro que vai ser unha boa receita, senón para chegar aos 100 anos, si polo menos para pasar un bon momento. Moi ben. Bueno, unha boa receita, sen lugar a dúbidas, ten que ser bailar. E bailar o baile galego, ademais. Seguro que sí, porque é un baile brioso, baile que se necesita boa forma física, non é calquera baile. E para o espírito tamén. E para o espírito, indudablemente. Bueno, vamos a preguntar a Rafael a súa receita para vivir máis e mellor. Pero antes temos que escoitar. Ademais, atención, porque sei que ven a Galicia a dar concertos. E a min interésame moito saber en que datas, en que lugar. Pero isto, depois de que cante, señoras, señores, eu póñome de pé, xa estou de pé, porque claro, recibir a este home é como recibir a un dos grandes. Vamos ver os resultados, e que estou emocionado xa, xa quero que saia Rafael rapidamente. Vamos a dar os resultados do Vai de Baile e logo sae Rafael, claro. Enrique, a ver, non te podemos esperar máis. Vale, que vai pasar na semana vindeira? A mí tamén me apetece ver a Rafael, vamos a acabar rápido. Estou impaciente xa. Pois despois das diferencias que ya topamos as dúas parellas, creemos que hoxe damos por ganadores aos bailadores da telleira. Bailadores da telleira, que como esta é a quinta semana xa quedan clasificados para a seguinte fase. E imos ver entón o cartón clasificatorio para que a xente na casa saiba como están as cousas. Con 5 puntos temos os armantes de Paio Saco, os golfiños de Ribeira e os caralludos de Sárdoma, e tamén os bailadores da telleira. Con 4 puntos temos os chapeludos de Chapela, con 3 puntos os moinantes de Ourense e os fanecas malinas de Redondela, con 2 puntos os trangalleiros de San Miguel e con 1 punto os froles de lavadores. Moi ben. A semana vindeira teremos dúas parellas novas. Moitísimas grazas por vir a estar con nos aquí no Vai de Baile. Bueno, posiblemente en outras fases volveremos a encontrar con toda a seguridade, claro. Ya están prácticamente clasificados. Bueno, pois agora ven, creo que falei de Rafael, se está presentado, ¿no? Entón xa non repito. Un aplauso forte. Rafael.